Xoan García. Bueno, boas noites. Galicia envellece. Envellece. Temos os mesmos habitantes que fai 10 anos. Fai 10 anos éramos aproximadamente o 8% do Estado español. Ora somos o 6. Ou por aí, non sei se chegaremos. É dicir, o Estado español creceu un habitante, 7 millóns en estes últimos anos, e Galicia mantén os mismos. Perdeu e mantén os mismos gracias a que veu unha pouca emigración e este ano logramos subir un 0,4% o censo. Dos 2.800.000 habitantes que hai en Galicia, que aproximadamente, o 25% son maiores de edad. Maiores, perdón, de 65 anos. É dicir, temos máis do 25% da población casi vivindo de pensións e temos as pensións máis baixas do Estado español. Un país que todo o que produce, o produce en materia prima e non elaboro pasta celulosa, pero en Galicia non se fai ni un metro de papel. Galicia exporta madeira, Galicia exporta gado, os mércoles salen de Santiago, no noso ganadería, etc., para engordar en Cataluña, además levan, digamos, os puxos novos para engordalos ali. Galicia exportou e exporta enerxía eléctrica, ahora nos vai quedar un lago estupendo aí nas Pontes, creo que vai ser unha maravilla. Máis de 9.000, 10.000 rapaces e xóvenes preparados pola universidade cada ano desangran a nosa terra. E iso son as estadísticas que hai. Entón, a pregunta que nos temos que dicir todos é se ese noso destino. Sabedes que nós temos per cápita o número máis grande de sucursales bancarias, e iso arranca nos anos 70, de cando en Moeche creo que había 2 ou 3, en toda a Barqueira, en todas partes, e non era porque houbera unha produción industrial nin agrícola, era porque o carto de migrante que mandaba para comprar, digamos, o terreno, para comprar o lugar, para comprar as vacas, se canalizaba, e eles se peleaban polas divisas que entraban, divisas que ao final foron para potenciar os sectores industriales catalanes, madrileños, etc., e aquí, como dixen antes, seguíamos suministrando todo o que tiñamos hasta a nosa raza, é dicir, hacia nosas persoas. Nos encontramos co cuatrienio un dos máis negros na historia de Galicia. Entón, o povo galego que vai facer o día un dos máis negros, e o podo demostrar, non? A ver, temos os presupostos máis derrochadores de toda a nosa historia. Se multiplicaron por 3 os liberados que tiña do Manuel Fraga Iribarne. É dicir, cando a empresa chamada Xunta contrata fontaneros, é dicir, ingenieros, non sei que, liberados, bueno, nin ingenieros, nin moito, nin porras, amigos, para estar aí cobrando, vivindo da política, se sumaron máis de 400 millóns de euros en liberados. Se iso fora, pois para crear polígonos industriales, para conectar as estradas, para hacer unhos planos de desarrollo rural que non existen, para dicir que se fai no campo galego, non sabemos para que, porque a situación sigue en crisis e baixando total. Un derroche tremendo, por poñer un exemplo, 8 millóns de euros ao ano en teléfonos móviles, os médicos marchando, unha inseguridade tremenda. Eu teño medo personal, pero é unha cousa miña, pero hai xente que teño confiado en que era enfermo en pasar 3 horas, 5 horas, 6 horas en estas emergencias. Teño aquí 2 médicos, a dereita e a izquierda, aí na sala de espera de urxencia do arquitecto Marcide, non hai médicos, é dicir, temos o número de camas na comarca esta de Ferrol maior de toda Galicia, pero faltan médicos para atender. En este corredor, en esta carreteira que aquí non podía vir nadie, nin do PP, nin do PSOE, nin do Bloque, a charlar sin correr a desaborrazos, e me refiero desde o norte de Lugo hasta Coruña, porque son 6 veces de engaño da variante de alta capacidade. Sabedes o que vai a costar e o que costa isto do atraso ao desarrollo de Ortigueira, de Cariño, de Cedeira. Pero dentro dun mes os vades ter aquí o antes, e os van a dicir que agora sí, a variante de alta capacidade. Algún de vos sabedes da loita que tuvemos algúns, eu personalmente, contra o traslado a Trascantábrica, cando se reuneu, como dixen eu, Manuel Fraga con Rouco Varela, e resulta que a Trascantábrica é Villalba. Eso de Trascantábrico, saben usted, Trasterrachao, que esta comarca saleu coa lei do solo e coma protección do medio rural de Galicia. Lei, por suposto, que, eu que sei, se debeu de cambiar 8 veces desde o ano do 2002,
e cuya consecuencia é que non se pode mover unha pedra en millóns e millóns de ferrados ou de metros cuadrados da Galicia, condenando a Galicia interior, a Galicia rural, a non ter salida. Non hai un proxecto innovador no sector do campo, non hai un proxecto que conecte, por exemplo, coa biosmasas, coas energías novas, que un proxecto que protexe ao sector agrario, que protexe o sector gandeiro desde fora. Non hai nada. Non permiten nin facer unhas naves. Forma que agora que hai 40.000 hombres no paro, a donde os meten? Donde os meten os albañiles, os electricistas, os fontaneros, os carpinteiros, se non hai industrias? Donde os meten? Temos que obligar ao sector económico galego a invertir na nosa terra. As dúas caixas que hai aquí de aforos, aos bancarios é máis difícil, temos maneira por lei de sociedades a invertir para que se transforma a nosa madeira. En Galicia ni a universidade investiga. A ver, por que non se investiga o sector da madeira para darlle outra alternativa que non seña celulosa ou eucalipto, por exemplo? E eu o digo que non entendo. Sabedes o que significa que nestes 4 anos non abriron un metro cuadrado de chave industrial en Galicia? Ni un metro cuadrado. Máis de 300 industrias galegas foron a raya ao norte de Portugal a montarse porque non había. Pero isto é increíble. Un abandono total do sector industrial. Lles importa un bledo, eu o digo porque teño a suficiente experiencia de meus polígonos industriales loitados contra todos eles, que o Bloque ao principio era unha base da OTAN, o PSOE votou sempre en contra, lle chamou o polígono de Río do Toxo, e o PP dicía onde va este alcalde loco que do Manuel Fraga non lo ampara. Pois sin el amparo de Manuel Fraga, sin ayudas de la autopista que non estaban hechas, tuvimos fe, que é o que pido, tuvimos fe nas posibilidades que existen na noso entorno. Un puerto exterior que estaría estupendamente se estuviera como ferrocarril e tuviéramos un ferrocarril moderno interior. A ver, tardamos máis en ir en tren de Ferrol a Vigo que de Madrid a Barcelona. Isto é increíble. Hoxe ven no periódico, hoxe o podedes ler aí, la ministra Álvarez toda contenta porque en vez de 14 horas xa estamos a 12 horas de Barcelona. Pero onde estamos, señor? Imaginaros aí arriba ese puerto exterior con un sistema intermodal, con contenedores, con unhas grandes autopista conectada. Sabedes canto aforra un barco en atracar no puerto de Ferrol ou de Coruña, lo que fora, nun puerto aquí exterior como están, e non ir a Rotterdam e volver día e medio, e nós en día e medio tiñamos a mercancía en Rotterdam? Estas potencialidades non se están a estudiar porque nin se lles ocurre, fan o puerto sin ter carretera. Un proxecto de viabilidade social. Hai 3 cosas: aforrar os cartos, non tiralos, invertilos en productividade, en creación de empleo, en creación de riqueza, e por último, na persona humana. E que deixan unha parte importante para que os colectivos sociales desfavorecidos de alguna forma teñan recursos a vivir con dignidade. Cantas familias teñen pais, avós, enfermos que necesitan asistencia domiciliaria de Alzheimer, etc., coller nas más, e dicir, a sociedade ten unha responsabilidade coas persoas que non poden producir ou con aquelas que se gastaron súa vida producindo e que necesitan que as compensemos na última etapa da súa vida. Isto é moi importante. En isto se distinguen os progresistas dos non progresistas, porque Narón foi capaz de facer 100 viviendas para xóvenes, nos outros, sin axuda da Xunta, para alquiler a 250 euros ao mes, e estamos facendo ahora outras 140 máis, e a Xunta foi incapaz de crear ninguna en toda esta comarca. Pero onde meten o diñeiro? Onde meten as súas prioridades? Nosotros somos David, dicía fai pouco, ante Goliat, pero David lle pegou unha pedrada e acertou, e a mellor nós temos sorte e lle pegamos unha pedrada tamén no medio do sistema, e facemos abrir os ollos a galegos e galegas e cambiamos esta situación. Se é posible cambiar 66 km cuadrados da nosa terra en contra do que eles querían, é posible cambiar Galicia. E é posible se nós queremos. E se queremos e empuxamos un con outro, botaremos a porta abaixo, entraremos no Parlamento e Galicia cambiará. Moitas gracias.